O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Benvidos, benvidas a unha nova cita literaria. Abrimos as portas do noso recuncho dos libros e, como sempre, con nosa convidada máis que especial, convidada bibliotecaria Anabel Alonso. Anabel, moi boas. Hola, bo día. Estamos a luns, toca botarlle unha ollada a todas as novidades, a todas as recomendacións literarias que nos traedes en a biblioteca. E comezamos, se che parece, hoxe, en lugar de comezar polas recomendacións de infantil, cunha cita que tedes esta mesma tarde e noite, non? Porque tedes reunión do Clube de Lectura. Pois sí, temos reunión do Clube de Lectura de Novela Negra. Nesta ocasión estamos lendo O corpo dos Romanov e teremos a sorte de contar na sesión co seu autor, Ismael Ramos, o sea que vai ser unha sesión moito máis interesante do que son habitualmente, porque sempre contar co autor pois ten moito interés. E nada, pois é unha novela de misterio, pero bastante particular, o sea, non é un misterio típico, non é unha novela negra típica, e creo que vai a resultar unha reunión super interesante. Non é a primeira vez que contades cun autor nestes clubes, non? Non, sempre que podemos, cando o autor é de por aquí, ou, bueno, cando é galego e se pode desplazar ou todo eso, pois sí, nos gusta contar cos autores porque, evidentemente, poder falar con eles e con elas sobre os seus libros e sobre o proceso de creación sempre resulta unha experiencia que lle gusta moito aos participantes do Club de Lectura. Pois aí queda esa cita desta mesma noite. Pois ímonos xa coas recomendacións desta semana. Comezamos, como sempre, cos máis pequenos, co público infantil. 2 títulos para hoxe, que nos traes? Pois traigo vos un libro que me parece super distinto e interesante, un libro de coñecemento, de información, que además foi elexido o mellor libro de coñecemento do ano e tamén levou un premio de un xornal alemán, que é este libro, Un viaje por el mundo en 24 mercados. É de María Bakarenpa, con ilustraciones de Ana Deniskaya, e é un percorrido polos mercados do mundo. Entonces, resulta moi interesante, ten unhas ilustracións moi bonitas, con moitísima cor, e además que nos ensina, digamos, como cada mercado é un mundo distinto, ¿no? E como a través da comida, a gastronomía ao final é unha parte cultural moi importante de cada pobo, e como a través de eso, pues, da gastronomía, vemos as diferentes culturas dos países, ¿no? E además en cada mercado hai unha receita. Pois xusto acabamos de abrir, por exemplo, veñen 2 mercados españois, o de Barcelona, da Boquería, e o de San Sebastián, e neste caso, por exemplo, hai unha receita da tortilla de patacas. Pero eso, resulta moi interesante ver como nos diferentes mercados hai diferentes maneiras de mercar e diferentes produtos, e ademais se presenta o libro como con moitas curiosidades, moitas cosas ao pé, como onde está, desde cando existe ese mercado, que cousa hai específica dese mercado que o fai diferente aos demais, que se pode comer. Bueno, agora que moitas veces cando viaxamos como turistas nos achegamos aos mercados como unha parte importante dos atractivos de unha cidade ou dunha vila, pois me parece un libro moi curioso e moi interesante, e que tamén nos sirve para aprender pois as diferentes maneiras de relacionarse coa comida dos diferentes países. Chámame a atención que, claro, ademais, a persoa que escribiu este libro está especializada en guías de viaxes. Sí, e agora pasas a literatura infantil con este traballo. Claro, era unha autora de guías de viaxe, e digamos que esta é a súa primeira incursión no mundo do libro para os rapaces e as rapazas, e a verdade que é un resultado estupendo, porque me parece un libro precioso, ten un formato grande, ilustracións moi chulas, e a verdade me parece que, quero dicir, é un libro para infantil, pero que eu creo que calquera adulto tamén estaría encantado de ver e de ler, ¿no? Porque ten un montón de curiosidades que nos interesan.
Ímonos coa recomendación de hoxe, neste caso en galego, porque é dun autor que ten un clásico como ese La pequeña oruga glotona, non? Sí. Como Eric Carle. Hoxe que nos traes? Pois sí, traigo vos este libro de Eric Carle, que é un autor de álbumes super coñecido, que non hai moito que morreu, e do que temos bastantes libros na biblioteca. Este libro do que falabas ti, Unha eruga moi lorpeira, pero tamén moitísimos anos de sí, existir aí. a súa nena Rosmona, que é tamén moi coñecido, os amigos, o artista que pintou Un cabalo azul, que é unha homenaxe ao pintor alemán Franz Marc. Este libro que vos traigo hoxe é Papá, por favor, achégame á lúa, e é un libro moi bonito porque ten un montón de lapelas, de follas que se despregan para descubrir, digamos, as diferentes fases da lúa. Unha filla lle pide a seu pai que lle traia a lúa e el busca unha escada enorme para dar chegado á lúa e despois comproba que é demasiado grande para collela e pouco a pouco vai esperando as diferentes fases da lúa ata que a lúa se fai máis pequeniña e ia poder coller. É un libro precioso para os lectores máis pequenos É moi original. e moi original e que está tratado con esa maneira que ten Carle sempre de facer as cousas a medio camiño entre a ilustración, o collage, parece un cuadro como de óleo, medio abstracto, sí. que moi fermoso, verdad? E falábamos eso da originalidade, sobre todo nas lapelas, como ti dicías, porque non son as de a uso, en plan, levanto unha tal, non. Son as que se despregan aos lados, que se despregan cara abaixo, que fan do libro, que se salen por fora do libro, a verdade é que é un libro precioso. Sí, destes libros que entran máis polos ollos, casi. Sí, totalmente. Ímonos agora co público adulto, porque tamén temos dúas novidades para eles. Comezamos, neste caso, coa proposta en castelán desta semana, porque ele, o autor é unha das tres patas de Carmen Mola, neste caso. Sí, traemos unha novela histórica de Antonio Mercero, Está lloviendo y te quiero, que Antonio Mercero é, efectivamente, como decías ti, un dos tres autores que se agochan detrás do pseudónimo de Carmen Mola e que saliron, digamos, a palestra cando lles concederon o Premio Planeta. Neste caso, esta historia que é solamente de Antonio Mercero, tamén ten outras novelas el só, é unha novela totalmente diferente ao que fai con Carmen Mola, unha novela histórica que conta unha saga familiar. Temos unha muller atopa por casualidade un reloxo que sabe que construíu o seu bisavó e regálallo a seu irmán. E iso produce unha reacción na súa nai moi brusca, ¿no? O sea, dalle un infarto ao velo e entón eso leva a, digamos, como hai unha investigación sobre ese tema e sobre os segredos familiares que se agochan aí, non? Detrás desa reloxo. Creo que eso que é unha novela moi interesante. Gusta moito na biblioteca este tipo de novelas de sagas familiares, de secretos familiares, de investigacións non detectivescas, sino da propia identidade e do noso propio pasado, non? E bueno, desenvolvese toda esta investigación no País Vasco, desenterrando esa historia que vai levar a unhas xeracións anteriores de loitas políticas que desembocan na Guerra Civil e chega hasta o momento presente pasando por o franquismo. Entonces, bueno, me parece que sí, non ten nada que ver coa novela gitana, para os amantes da novela negra pode ser unha historia que lles guste. E xa en galego temos neste caso unha recomendación do Laia Sendón, que é máis habitual vela detrás das cámaras, por dicilo así, que a mellor escribindo, non? Sí, porque Laia Sendón é licenciada en Comunicación Audiovisual e é profesora además da Escola de Imaxe en Son da Coruña. E nos trae este libro A Casa Grande, que foi finalista do Premio Xerais de Novela deste último ano. E tamén, igualmente, que como falábamos agora do libro de Antonio Mercero, tamén se mergulla, digamos, nestas relacións familiares a raíz dunha morte, non? E dunha herdanza, pois tamén se van como
descubrindo, digamos, obxetos que teñen pegadas unha memoria e tamén se van aí a eses silencios e a eses segredos familiares a través desta novela de Olaya Sendón. O sea que, digamos que as dúas novelas están un pouco conectadas, Sí, digamos, esta semana a ese centráchete na sí, sí, temática. están un pouco conectadas aí a ese nivel. Pois pasamos xa o martes, os martes de cómic, porque claro, eu a verdade é que descoñecía que este libro se pasara a novela ilustrada como é El infinito en Junco de Irene Vallejo. Pois sí, ese super éxito de Irene Vallejo de ensayo que foi traducido a un montón de idiomas, que levou premios, vamos, por todo o mundo, un montón de premios, e que conta a historia da escritura e do libro, pois foi trasladado á banda deseñada por a propia Irene Vallejo e Tito Alba, que é o responsable das ilustracións. Para quen ao mellor lle asusta un pouco a novela, o sea, o ensaio original, que é un pouco voluminoso, aunque se lee moi ben, o sea, se lee dunha forma moi tal, a mellor outra forma de achegarse é a través deste libro de banda deseñada, que digamos que conta a historia pues, como un pouco máis reducida, ou máis liviana, sí. Calquera persoa que teña un mínimo de amor polos libros ou polas bibliotecas ou pola lectura, vai encantar este libro. Eu que lín o libro, bueno, o libro original, además, unha cousa que me encantou, ten un montón de referencias a moitísimos escritores, a moitísimos libros, o sea que é unha lectura que te abre moitas posibilidades de outras lecturas posteriores. E bueno, creo que, además, a estética do libro é moi chula, a da banda deseñada, e creo que eso, pues, alguén que este interesado e que a mellor lle dé un pouco de pereza enfrontarse ao ensaio original, esta sería unha maneira estupenda de achegarse a esta historia. Ti xa liches este libro? Este non, lín o libro Era original, o de se había algo diferencias. Lín o libro original de Irene Vallejo, este non o lín, pero bueno, creo que non hai grandes, creo que simplemente é o mismo, un pelín reducido e a millar, e co apoio, evidentemente, das imaxes que son moi interesantes e de Tito Alba, que a verdade está moi ben. Ímonos ao noso patrimonio, porque estamos acostumados a falar de monumentos e de sitios que visitar, pero claro, hoxe a proposta cambia moitísimo, porque nos propós arte urbana. Pois sí, propoño, o ano pasado declarou a Xunta de Galicia ben de interés cultural os murais de Urbano Lugris. Os murais da Coruña, que están sobre todo na Rúa Olmos, e que, bueno, pola alta calidade artística, digamos, destes murais, que ademais necesitaban urxentemente unha protección, porque, digamos, que estaban xa regular. Entonces, bueno, sobre todo estes murais están en locais de hostelería e hai detrás detrás destes murais esa intención da arte feita para o pobo, ¿no? Para que a xente poida non teña a necesidade de irse a un museo para ver arte. E son pezas que presentan vistas panorámicas da cidade da Coruña, pues, a Torre de Hércules, o Castelo de San Antón, sí, que son espacios conocidos. Claro, e se crearon especificamente para as paredes deses locais determinados donde están. Entón, bueno, me parece que era algo un pouco diferente. Eu, a partes que me gustan, o sea, me gusta moito Urbano Lugris, me parece que é un pintor moi interesante, ten esta cuestión así como mestura de realidade e tamén un mundo así como onírico, ¿no? de soño fantástico, e me parece que bueno, que encima témolo aí ao lado, porque total, pues, sí, daqui a Coruña. Podemos ir a Coruña, tomámonos unha tapiña ali pola zona do Bombillo, por ali, e damos un paseo e desfrutamos. E ver estes murais de Urbano Lugris que son tan interesantes. Esta semana vai se nos facer un pouquiño corta, porque o venres é festa, pero sí que temos mércores de entreversos. A verdade é que eu estou máis acostumada a falar de María Victoria Moreno na súa parte narrativa que a hora de escribir novelas que a hora de
falar de poesía, e tampouco non é unha proposta poética Sí, é específica, non? A que nos específica. traes. Bueno, como sempre que traemos en Entreverso, sempre traemos libros para adultos, e tamén Sí. me apetecía, ao mellor, traer algún texto para infantil. E María Victoria Moreno é unha das poucas autoras que se escolleron para celebrar o Día das Letras Galegas que ten unha produción sobre todo e basicamente enfocada ao público infantil. Que me pareceu que foi unha maneira, digamos, tamén como de darlle entidade á literatura infantil en galego, non solamente a literatura de adultos. Además, unha muller que ni siquiera era galega, que viña de Valencia de Alcántara e que se estableceu aquí e escribiu un montón de libros de infantil levada tamén un pouco por a cuestión didáctica, non? Era tamén profesora. Bueno, traigo vos este Eu conto, ti cantas, para que vos acheguedes se queredes un pouco a este libro de María Victoria Moreno, que ten 3 contos de animais, pero que están escritos en verso. E están ilustrados por Manolo Uía, que seguramente moitos libros de Manolo Uía xa teríades algunha vez na man, porque ilustra un montón de literatura infantil clásicos galegos. Entonces, bueno, esos 3 contos son Xa non teño medo, Can branco, can negro e Un cachiño de bica. E nada, animarse que a poesía non ten idade. Sí, non, a mí chama a atención, é verdade, que agora sí que hai títulos para os máis pequenos que afondan neste xénero. Por exemplo, en Escola de Monstros tamén son todo rimas e demais. Bueno, digamos que para os nenos así máis pequeniños, para os de 0 a 5 ou así, moitas veces os contos son rimados, porque axuda, digamos, a manter o interés ou a seguir o conto e tal. E entonces, bueno, é un punto de partida interesante. Moi bo punto de partida. Pois ímonos os xoves de libro e peli. Sí que esta semana íamos ter a última sesión de Cineforum, pero finalmente va a cambiar para a semana que ven, pero sí que temos proposta igualmente, non? Temos proposta igualmente. Digamos que esta proposta ten como varias vertentes. Por un lado, como acabamos esta semana o noso nova categoría do reto lector, que era xustamente un libro de teatro, escollín este libro de teatro, Eroski Paraíso, de Chévere, que foi levado ao cine por Jorge Coira e Xesús Ron. E todo como un pouco así metacinematográfico, porque no libro se fala dun rapaz que está facendo un documental, que está facendo cine, que quere contar a historia dos seus pais e facer unha película de unha obra de teatro na que a súa vez se fala dunha película, non deixa de ser un pouco todo aí tal. No seu momento a novela foi premio Mestre Mateo ao mellor actor e a mellor actriz protagonista, e o libro que temos na biblioteca do texto da obra de teatro, ademais ten pois unha edición que ten tamén un montón de ilustracións, pois do proceso creativo, dos textos, escenas da propia representación, bueno. Esta pasara por As Pontes, me parece, ou non? Eu creo que non. Eu creo que a película sí, pero a obra de teatro non. E bueno, está disponible en Filmin para quen teña curiosidade. Chévere sempre é unha compañía que trae unhas propostas moi interesantes, que a veces achega ao teatro documental, e neste caso a esta proposta é un pouco de falar do cine dentro do teatro e que despois aproveitou Jorge Coira para facer esta longa metraxe. E ademais con personaxes moi coñecidos do audiovisual galego como Miguel de Lira ou Patricia de Lorenzo, claro, sí. Pois despois xoves de libro e peli, dicíamos que iso que venres é festivo, así que non nos toca falar de nin na nosa vila, nin de autora ou autor, neste caso do mes, pero sí que os xoves temos cita cos xoves na Biblia, e con proposta tamén para os máis pequenos. Neste caso, falamos desa sinfonía de contos, non? Nos tamén queremos navegar de Ima Soto e Tamara Soto.
Sí, Inma Soto, que xa nos acompañou en outras ocasións, que moitos rapaces e rapazas a coñecen polos libros de Celia, Celia, Xena, unha heroína da aldea, e que además vive aquí nas Pontes, o sea que é unha das nosas veciñas. E Tamara, que dá clase aos máis pequeniños bueno, tamén os máis grandes da escola da banda. Entonces, digamos que directamente temos aquí dúas artistas que viven aquí, que son veciñas nosas, e vamos ter ocasión de asistir, que como xa en outras ocasións, que xa estuvo en Xoves na Biblia en 2 ocasións Inma, pero ela soa, e agora nesta ocasión acompañada de Tamara, que vamos a ter a versión, digamos, a proposta de contacontos, pero tamén co apoio musical que brindará Tamara. Claro, o sea que creo que vai a ser moi interesante. Claro, que este espectáculo aquí hai de todo. Temos música, os nenos participan, van cantar, van bailar, vai haber contacontos. Sí, é todo un mundo. Un completo. Casa do Peso ou biblioteca? Casa do Peso. Casa do Peso, 6 da tarde, como sempre. 6 da tarde na Casa do Peso, como sempre. Pois aquí nos queda esa invitación, como dicíamos, venres e festivo. Sábado pechades biblioteca ou está aberta? Non, está aberto, como sempre. Vale, pois tamén está ben facer ese apunte. Pois, Anabel, como sempre, un placer compartir este espazo, este tempo contigo, falando de libros, falando de literatura, e o vindeiro luns, como sempre, tamén máis recomendacións, máis novos títulos, máis actividades, moitísimas máis sorpresas dende a biblioteca, porque eu creo que tamén lle temos que botar unha ollada xa veres a entrega de premios do concurso de Marca Páxinas, a ver que nos contas. Seguro que lle sacamos aí algunha que outra cousiña. Gracias, Anabel. Chao. Pois isto foi todo no recuncho dos libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.